O cribado masivo entre a poboación de 40 e 60 anos está tendo unha gran resposta nas farmacias dos pequenos concellos do Salnés. Xa dende o día de onte, a veciñanza interesouse por facer as probas. As farmacias teñen unha lista de espera de máis de 100 participantes. O cribado está tendo un éxito, pero increíble. Está a chamar toda a xente, solamente están a permitir 10 mostras por farmacia cada día. Entón, levamos desde que abrimos a mañán, xa cubrimos as 10 mostras, xa as enviamos e xa temos unha lista de espera como de 100 personas para os días que veñen. Bueno, ben, o único que claro, xa estamos apuntando a xente para o sábado, porque a demanda é grande. Os interesados en participar no cribado deben anotarse con anterioridade. A proba consiste nunha mostra de saliva que debe tomarse sen almorzar, pero hai unhas excepcións a este cribado. Ten que ser xente que non fixera unha PCR nos últimos 15 días, xente que non dese positivo nos últimos 3 meses, xente que non traballe en residencias. A proba nestes pequenos concellos permitirá coñecer con máis exactitude a incidencia real da COVID no municipio. O obxectivo é detectar os asintomáticos. Detectar asintomáticos que son os que realmente nos están contagiando porque non somos conscientes de que teñen COVID. O obxectivo principal deste cribado é detectar esa xente asintomática que temos que evitar que siga contaxiando. As farmacias teñen a vantaxe de poder abrir a todas horas para atender ao público. Para a veciñanza é unha oportunidade de frear o avance do virus. E quería saber se teño bajón. Eu sinto-me ben perfectamente e todo máis. Pero viña a saber, sobre todo preguntar como vai o tema. Home, pola saúde da xente, non? Para saber se a xente está contagiada ou non está contagiada ou se pode contagiar a outras persoas. Para estar máis seguro. Home, é importante porque senón andamos por aí é un sin vivir. As mostras recollidas son enviadas ao Hospital Cunqueiro onde serán analizadas. Nun prazo máximo de 48 horas contactarase cos pacientes para informar se son ou non positivos.